Ola, benvidos e benvidas todos e todas a un novo curso académico de educación secundaria para persoas adultas do IE San Clemente. O meu nome é Víctor Lourido, son o director do IE San Clemente. Acompáñame a miña esquerda Raquel Rodríguez Blanco, que é a xefa de estudos destas enseñanzas, e a miña dereita Javier Poch, que é o coordinador. Eu vou simplemente a darvos un breve recordatorio de que a matrícula está aberta. Agora mesmo, na data de publicación do vídeo, a matrícula está aberta, que se fai a través dunha páxina web, matrícula.iesanclemente.net. Podedes facela agora mesmo e no segundo cuatrimestre, o curso divides en dous cuatrimestres, teredes aberto un novo prazo para facer unha nova matrícula se queredes. En canto os matriculedes, ides ter acceso xa á aula virtual destas ensinanzas, chegaravos un correo electrónico coas claves. A aula virtual os la vai ensinar despois Raquel, os vai dar un par de detalles sobre o seu funcionamento. É moi importante que a documentación que saia desta páxina web a entreguedes no centro para rematar a formalización da matrícula. Unha vez que os chega o correo coas claves, ides ter acceso, pero un acceso temporal á aula virtual. Para estar en realidade matriculados con nós, é, repito, moi importante que entreguedes a documentación que sae da páxina web. Pola miña parte nada máis, vou darlle a palabra a Raquel, que vai explicarvos o funcionamento destas ensinanzas. Gracias, Víctor. Pois, moi ben, o primeiro é darvos a benvida a estas ensinanzas, desexarvos o mellor, que teñades un curso moi fructífero e proveitoso e que consigades as metas, os obxectivos que vos propoñades para este curso. O primeiro de todo, agora que xa Víctor vos comentou o tema da matrícula, é poñerse en marcha a traballar, a estudar. Entón, unha vez que xa accedades ás aulas virtuais, que é o primeiro que hai que facer, o primeiro que tedes que facer, podedes ver aquí na pantalla esta aula do ámbito científico-tecnolóxico do módulo 3. Vou vos dar unhas indicacións sobre as peculiaridades un pouquiño destas ensinanzas con respecto ás aulas virtuais e todas as posibilidades que tedes. E sobre todo, como ides estar informados de todo o que acontece, de todas as cuestións importantes para os vosos estudos, para a vosa formación. Ben, o primordial, entón, para todo o alumnado novo que comeza nestas ensinanzas é entrar nas aulas. Entonces, a miña recomendación é que entredes nas aulas con asiduidade, se é posible, 2 veces a semana, digamos un mínimo o que debía ser o máis recomendable, porque a fórmula do éxito nestas ensinanzas é unha combinación de esforzo, traballo, adicación vosa nas aulas virtuais, combinado tamén con un contacto directo co profesorado das aulas. Ben, entonces, nas aulas tedes que entrar e ver e desver como están organizadas, como tedes aquí xa, como podedes ver aquí na pantalla. Tedes todos os materiais didácticos, todos os recursos, as unidades que ides ter que ir estudiando, tedes tamén actividades, tarefas, exercicios que podedes ir facendo e entregando ao profesor da aula para que vos lo corrixa. E tedes os vídeos educativos, os vídeos que son as clases propias que se colgarán nesta aula virtual e que poderedes ver as veces que desexedes. Ben, entón, nas aulas virtuais vedes neste menú principal da dereita como aparece un taboleiro de anuncios, a taboleiro de novas, no que o profesor ou profesora contactará con vos e vos informará das cuestións básicas ou fundamentais con respecto á súa materia. Tedes este foro de dúbidas, é moi importante, como xa vos acabo de decir hai un momentiño, que para conseguir os mellores resultados que, por favor, vos axudedes
do profesorado, que consultedes co profesorado sempre que faga falta. Ben, entonces, cales son as vías ou as maneiras de consultar co profesorado? Tedes distintas maneiras. Unha das fórmulas, ou unha das vías, é a través do correo propio que tedes aquí nas aulas virtuais. En cada aula virtual accededes neste icono deste sobre ao correo e podedes contactar directamente co profesor para calquera tipo de consultas. Por suposto, podedes participar no foro de dúbidas. Vos recomendo que agora no inicio, unha vez que accedades ás aulas virtuais, vos presentedes ao profesorado. É moi importante que o profesorado vos coñeza, que saiades do anonimato. Para que? Para que así o profesorado vos poida darvos esa atención individualizada. Entonces, si contactades, si vos presentades e un pouquiño expoñedes as vosas circunstancias, os vosos obxectivos para o curso, as dificultades coa materia, en este caso cos ámbitos, o profesorado poderá axudarvos mellor. De acordo? Entón, sigo comentando que neste menú principal tedes outros accesos, tedes outra fórmula de contacto co profesorado é a solicitude de videotitoría. Moi ben, aquí podedes, en esta pestaña, podedes aquí entrar e reservar unha sesión de videotitoría. Ben, desta maneira poderedes contactar co profesorado a través da cámara que tedes que ter no voso ordenador para consultar as dúbidas que teñades. Podedes solicitar a videotitoría as veces que necesitedes ou desexedes. Ben, a outra opción tamén é contacto telefónico. Ides ter os teléfonos, vou vos enseñar onde tedes esta información de nome de profesor por ámbito e nivel educativo, módulo, e tamén estes contactos telefónicos para contactar co profesorado no horario de traballo, de atención ao alumnado do profesor. Ben, e a outra maneira, a outra fórmula sería, digamos, atención presencial que, digamos, non sería extraordinaria. Por ser estas ensinanzas a distancia, non recurrimos a este tipo de titorías presenciais só excepcionalmente se algún de vos o considera necesario. Se for así, o contactades co profesorado e acordades unha data presencial para ter esta xuntanza, pero xa digo que é algo excepcional. Ben, estas son as fórmulas de contacto. Ben, sigo coa aula virtual, neste caso teño o ámbito científico-tecnolóxico, para que vexades que aquí neste menú principal tedes información xeral co horario do profesor. É moi importante que miredes o horario, que descarguedes, porque así sabedes cal é o horario de atención que ten o profesorado de cara ao alumnado, e nese horario será no que poidades contactar das distintas maneiras das que vos acabo de comentar. Ben, outro lugar importante é a titoría da ESA. Vou entrar aquí porque é fundamental que accedades a esta sección, a esta aula, titoría da ESA, porque vai ser unha aula na que ides ter información vital para vos sobre a cuestión académica, a información académica do curso. Entonces, aquí, xa para empezar, vedes que temos este tabuleiro de anuncios, de novas, e aquí xa vos acabo de publicar, dende a Xefatura de Estudios, unha benvida para vos, que é un resumo tamén do que estou facendo agora, e o podedes ver. Que máis ides ver nesta aula de titoría? Ides ver o calendario do curso, que vos vou comentar de seguida, deste curso. Aquí tedes unha ligazón directa para poder ver as vosas notas. Ben, despois tedes dous foros. O foro de coordinación da ESPA a distancia, que está de man do profesor que temos aquí, Javier Poch,
que xa vos explicará despois en que vai consistir este foro. E temos igualmente un foro de orientación que que o leva a nosa orientadora, que é Emilia Lamelas Fariña. Entonces, aquí neste foro poderedes contactar con ela para solventar calquera dúbida que teñades relacionada coa vosa orientación educativa ou se tedes algún tipo de necesidades educativas especiais, tamén vos debedes dirixir a nosa orientadora. Ben, comentar sobre a organización do curso. Para que vexades a organización do curso, teño que entrar no calendario, que é un documento que, como vedes, está na aula de titoría, é a folla de ruta das nosas ensinanzas deste curso, e convén que imprimades o documento, porque é un documento que ten varias follas, non é únicamente o calendario, sino máis follas explicativas, informativas, do que significan estas ensinanzas. Ben, con respecto á organización do curso, simplemente comentar dúas cousas. Para o alumnado, sobre todo para o alumnado novo que acaba que comeza este ano con nós. Tedes que saber que na ESPA organízase o curso académico en 2 cuadrimestres. O primeiro cuadrimestre que comezamos agora, que remata a finais de xaneiro, e o segundo cuadrimestre comeza en febreiro e remata en xuño. Tedes que facer a matrícula para cada cuadrimestre, como moi ben comentou Víctor antes. Que ninguén se esqueza de facer a segunda matrícula para o segundo cuadrimestre, por favor. Ben, cada cuadrimestre ten as seguintes convocatorias de exames. Temos a primeira avaliación, exames da primeira avaliación, temos uns exames denominados finais, que é a convocatoria ordinaria, e tamén ides gozar desta outra convocatoria extraordinaria. Ben, o alumnado que remate, que unha vez que teña lugar a convocatoria ordinaria, digamos, aprobe os ámbitos, xa se podería matricular no segundo cuadrimestre neste primeiro período de matrícula que tedes aquí en febreiro. Pero o alumnado que teña algún ámbito por superar, pode presentarse á convocatoria extraordinaria que é a finais de febreiro. Este alumnado que decida presentarse á convocatoria extraordinaria non poderá facer a matrícula ata o seguinte período de matrícula que temos no calendario, que é en marzo, como vedes, onde pon rematrícula C2 ESPA, do 10 ao 12. Incorporaríase ao segundo cuadrimestre un pouquiño máis tarde. O segundo cuadrimestre organízase igual. Primeira avaliación en abril, exames finais en maio e a extraordinaria en xuño. Isto en canto á organización dos exames. Ben, como vos comentei, neste documento calendario tedes información que podedes revisar sobre a cuestión de onde está a plataforma, sobre a matrícula, sobre o lugar onde podedes revisar as notas e comprobar os datos da matrícula. Tedes todo aquí, entonces teredes tempo de ir revisando e informándovos de todo isto, que será moi novedoso para algúns de vos, para outros non tanto. Ben, con respecto ás titorías xa vos acabo de falar, entón o que sí que me interesa é, e da matrícula xa o sabedes, pero sí me interesa centrarme en outros elementos. Os datos do profesorado titor de cada ámbito e os teléfonos, como vos comentei antes, aparecen aquí, vos podedes consultar aquí. E, agora sí, importante os exames. Os exames nestas ensinanzas son presenciais. As datas de exames que vedes no calendario son fixas e inamovibles, non se poden cambiar. Se algún alumno non se pode presentar nalgúnha convocatoria, non pasa nada, terá a seguinte convocatoria para presentarse. Aquí as convocatorias non corren, nin se penaliza non presentarse a un exame. O alumno sempre terá dereito de presentarse aos exames das convocatorias do curso, de acordo, según poida ou desexe facer. Aquí tedes os horarios dos exames.
os exames son sempre en venres, como comprobades si revisades o calendario, e comezan ás 9:30, rematan ás 2 menos cuarto, 2. Aquí hai un resumo das datas principais de exames nos cuadrimestres. Ben, outra cuestión importante que tedes que saber é que os exames das nosas ensinanzas teñen lugar aquí no noso centro, son presenciais, como dixen, e teñen lugar aquí, pero tamén desprazámonos a uns lugares, a distintos lugares que están asociados cos obradoiros dos concellos ou os obradoiros ou as aulas dos concellos. Estes lugares son os que veñen aquí nomeados: Arzúa, Boiro, Carmariñas, Dumbría, Lousame, Negreira, Santa Comba e Verín, e tamén desprazámonos a EPA Eduardo Pondal na Coruña e a EPA do Berbés de Vigo. Co cal, o alumnado de cada zona poderá presentarse aos exames na zona que lle corresponda. Ben, estes lugares de examen sempre ides ter un aviso tanto nas aulas de titoría como na nosa páxina web en Novas, tedes ter un aviso informativo sobre os exames. E así, por favor, revisades sempre esta información. É moi importante que esteades informados. Neste documento tedes tamén o protocolo a respetar nos exames, que poderedes ler con atención, que son as normas que hai que cumprir cando se fai un examen. Con respecto ás cualificacións, xa vos lo comentei, onde as podedes revisar e consultar. De acordo? E, ben, algunha cousa máis con respecto a isto? Bueno, calquera dúbida que teñades sobre a cuestión académica en calquera momento do curso, podedes contactar comigo, podedes contactar co coordinador, Javier Poch, bueno, calquera membro do equipo directivo tamén, e simplemente xa finalmente desexarvos un inicio de curso moi bo, que veñades con moitas ganas de traballar, porque o esforzo e o traballo é o que nos leva aos bons resultados. Así que desexo-vos un moi bo curso. Moitas gracias. Moitas grazas, Raquel. Como vedes, tedes toda a información nas aulas virtuais. Calquera dúbida podes consultala con nós. Repito, a matrícula faise online. E o que comentaba Raquel dos lugares dos exames xa o escolledes na aplicación de matrícula en canto o fagades, vale? Canto os matriculedes, escolledes o lugar no que desexades facer os exames. Doulle a palabra a Javier Poch, que é o coordinador, como dicía, destas ensinanzas, que seguro que os vai dar algúns consellos sobre o desenvolvemento das mesmas. Ben, pois sumoume a benvida que os meus compañeros do equipo directivo teñen vos transmitido, no meu nome, tamén no nome do profesorado que aludiron e que tedes visto e que está aí dispostos xa, dos docentes, polo tanto, das persoas do profesorado, dos profesores e profesoras que vamos a estar a outro lado das cámaras, ou a outro lado do teléfono, ou a outro lado do correo, ou por todos os medios que vos teñen dito que intentarán limitar a distancia, que ese o ensino en que estamos e que ten as súas ventaxas inconvenientes, intentando, por tanto, reducir estes últimos e intentando, por tanto, buscar unha certa proximidade, romper esas barreiras das pantallas ou do teléfono. Coordinar, ou a palabra coordinador neste caso, pois supón verificar un feito, que é que somos moitos actores no ensino. En todos os ensinos hai moitos actores, en este caso pois temos aos que nos estamos referindo, estamos agora en primeiro lugar o alumnado, que sois vos, que sois moitos, en distancia temos un número moi importante de alumnado, e iso ás veces pode complicar as cousas, de aí a necesidade en primeiro lugar desa figura do coordinador. Logo estades pois tamén mencionadas as persoas que xa agradezo en primeiro lugar a vosa colaboración e a vosa presencia nos diferentes obradoiros, ou as persoas que de unha maneira ou outra contribúen a facilitar o labor pois na proximidade do alumnado que estades aí.
Por suposto, está as instalacións do centro, o equipo directivo, toda esa tecnoloxía. Coordinar esas cuestións, pois é o que eu vou intentar facer. Conto coa vosa colaboración, a vosa presencia. Ese foro que se ten referido a Xefa de Estudios, Raquel, pois é un lugar pois bastante idóneo para que podades transmitir de alguna maneira as cuestións que vayan surdindo. Estou seguro que non é fácil en un primeiro momento, é moita información, son moitas cuestións. E, por suposto, desde o punto de vista xeral, pois aí estamos, tanto Raquel, a Xefa de Estudios como eu, como calquera outro membro do equipo directivo, e desde logo a administración do centro, as oficinas de administración. Pero logo está a cuestión de cada materia en que tedes necesariamente que contactar con ese profesorado, que son os que en cada materia os van a informar en concreto desas cuestións que vos van afectando no día a día. Entón, poñer en conxunto eso, realizar esa palabra, que, en fin, sinerxias, é dicir, traballar en conxunto para poder lograr un fin que neste caso é claro que é a superación do curso e, por lo tanto, en definitiva, a obtención dun título tan necesario como o de educación secundaria, pois nestas estudios de ESPA, de educación para persoas adultas, pois tedes unha oportunidade que, como vos teñen dito, pois está configurada fundamentalmente polo vosso esforzo e pola entendemento que vayades a ter con nós, é dicir, pola cantidad de veces que acudades ás aulas, polas cantidad de veces que requirades esa información necesaria. Por a miña conta, contade conmigo, preciso que vos poñades en contacto o máis posible sempre que teñades unha dúbida e eu intentaría repartir xogo na medida do posible. Insisto, tanto a Xefa de Estudios que xa vos ten manifestado esta cuestión, como eu, pois estaremos aí ao outro lado para intentar facilitarvos todo isto. Nada máis, un saúdo e xa sabes onde está hoy San Clemente. Moitas grazas, Javier. Pola miña parte, pouco máis. Os que sodes novos nesto do ensino a distancia, ides ver que é unha ensinanza que dá moita flexibilidade, é unha ensinanza que os pode servir perfectamente, pero require adicarlle tempo. Igual que nos centros ordinarios a xente acude ás aulas, vos tedes que acudir ás aulas virtuais de forma frecuente, como decían tanto Javier como Raquel. Moito ánimo co curso, espero que lle sacades moito proveito.